foi un período de creación moi importante, porque nós tiñamos en eses momentos tres unidades no CUFIE, e aparte de eso, despois relataré que tiñamos tres sedes, llegamos a ter tres sedes en ese período, pero sobre todo o importante foi que, por unha parte, por unha banda, estivemos continuando o curso do CAP, que era o curso de adaptación pedagóxica, que tenía unha onda raigambre na universidade, pero iba por libre. E iso desencadenou, a partir del 2009, el máster de secundaria, que también estive de coordinador del máster de secundaria. Entonces, eso suponía un traballo moi grande de máis de perto dos 1000 alumnos que tiñamos e que teníamos que organizar esas cousas. E iso tiña moito traballo. Pero eu estou, sobre todo, ese traballo tamén foi importante, pero sobre todo estou moi orgulloso de poñer en marcha a unidade de atención á diversidade nesta universidade, que foi a unidade en la que el tratamiento das persoas con discapacidade, que empezamos moi poquito a pouco, e entón traballamos bastante en la configuración desta unidade. Empezamos a traballar con convenios con la ONCE, con la Asociación de Persoas Sordas tamén de Galicia. Entón, poñerlo en marcha foi unha situación importante, e sobre todo o traballo que supuso para a comunidade universitaria. Tamén tiñamos empezamos moi poquito a pouco, pero despois fomos dándonos de conta que a demanda da población universitaria foi moi importante. Entón, estou moi orgulloso, porque era as cuestións fundamentales de atención á diversidade, que a mí me interesaban moito. Esa era a segunda unidade. E a terceira unidade que puximos en marcha nós de un modo tamén de traballo importante foi de formación universitaria. Formación universitaria que tiña como dous grandes grupos: formación para o propio profesorado, que facíamos cursos de formación para o profesorado da Universidade da Coruña, e que pasaron por aquí persoas de moita relevancia de todas as universidades. Eran profesorado tanto de a nosa universidade, que tiña algo que decir de formación, e despois vino moita xente de outras universidades. Eu recordo moitísimos os contactos, e a verdade é que tiveron moito éxito, e eran cursos que tiñan moita demanda. E a la par destes cursos empezamos a poñer en marcha unos cursos que foi moi relevantes, que eran os cursos para os primeiros profesores na Universidade de Coruña, que tiñan para desenvolverse, coñecer. Entonces, iso tamén tivo moito traballo poñerlos en marcha. E, sobre todo, tamén fixemos cursos para o alumnado, e gustoume tamén como recollían esas informaciones, ese traballo. Entón, era como tres unidades fundamentales que traballaban moito a la limón. Por unha parte, lo que era el antiguo CAP, a unidade de atención á diversidade, e por outra parte, cursos de formación. O obxectivo fundamental era resolver a demanda que había na universidade. Nos íbamos por diante, estábamos moi sensibilizados a estas cuestións. O CAP estaba ya funcionando, pero eu coñecía como había unidades de atención á diversidade de outras universidades, e nós, con coñecemento, relacións con outras universidades, o puximos en marcha nós. E despois nós, de alguna maneira, exportamos a idea a outras universidades, porque funcionaba tan ben, que despois nos solicitábamos moitos
aspectos de formación. Empezamos de una manera muy pequeñiña, pero vimos que cada vez había mayor demanda por parte del alumnado, por parte del profesorado, e foi moi importante ese traballo. A miña fundamental loita era por crecer, que se necesitaba máis xente, e moitas veces, precisamente, unha das cousas por las que me fun era porque non o novo equipo rectoral que entrou, a vicerrectora que entrou, non entendía que ese crecimiento. Despois hubo unas mudanzas e todo eso, pero el elemento fundamental era que o CUFIE necesitaba crecer, porque cada vez había máis necesidade de dar resposta ás necesidades que había en la comunidade universitaria. Non era que porque me apetezca a mí máis persoas, sino porque había unha capacidade de traballo que era cada vez maior. La cantidad de cursos que fixemos, no, si es que era increíble. Yo non sei como facíamos todo o que sacábamos adiante. Aínda que existían as 3 unidades, era un traballo moi colaborativo, que todos participábamos. Entonces había xente que se dedicaba a cada unha das unidades, pero había veces que tiñamos que traballar todos en todas as cousas. Entonces ese era un espírito, éramos poucos e traballábamos arreo en todas as cousas. E unha cousa que recordo eu perfectamente era como empezábamos a crecer. Estábamos ao principio en en los sótanos de socioloxía, que tiñamos allí a unidade, que la secretaría. Despois tiñamos en el edificio de investigación unas aulas, e despois fuimos a la Xoana Capdeville, e tiñamos esa pluriubicación, e entonces era complexo todas esas cuestiones, pero eu recordo sobre todo como traballábamos moi pertos unos de outros. E ademais, unha das cosas que recordo con mucho cariño en ese período, repito que solo son 4 anos, fueron del 2008 al 2004 al 2008, moitas desas persoas ya son compañeros meus aquí na facultade. Eu recordo fundamentalmente xente que traballou con nós, Juan Carlos, Sonia, que empezou tamén conmigo, Fernando, Cata. Son persoas que tiñan unha capacidade de traballo e organización moi importante. E as persoas de administración e servicios, que eu recordo especialmente a unha delas, pero a todas, pero especialmente a Rita. Me acordo perfectamente o seu traballo, o bo espírito que creaba dentro do grupo. Nos reuníamos habitualmente, unha vez por semana, reuniones que aprendí en aquela época que non tiñan que ser longas, o sea, eran operativas. E despois eu recordo simplemente as bromas, e sobre todo recordo tamén como conversábamos de cousas axenas. Traballábamos moito en cuestiones educativas, pero sempre había moita información sobre outras cousas. Por exemplo, eu recordo que falábamos moito tamén de series de televisión, nos recomendábamos unha serie de televisión, e Sonia, recordo perfectamente que sempre tendré el recordo que eu gústame moito o mundo de cómic e o TVO. E ela é moi partidaria del manga, e eu era moi reacio, e eu recordo como ela me recomendou, me dixo: este te va a gustar, este, e recordo que a súa recomendación foi maravillosa. Quero decir que traballábamos, pero tamén había un contacto humano moi salientable entre todos nós. Facíamos unas reuniones periódicas para estar al tanto de todo o que estábamos facendo. Non eu con a unidade de atención á diversidade. As reuniones eran colexiadas, éramos estas 3 unidades e sempre estábamos todos en todo, para coñecer como era el funcionamiento. Non es unas
reuniones sectoriales en cada uno de los apartados, sino que nos colaborábamos e estábamos traballando conjuntamente. E había picos do traballo que tiñamos que echar as mans todos para que intentar. E entón, ese era o tipo de traballo. Ou por lo menos, a lo mellor, o tempo muda un poquito a realidade, pero eu teño esa percepción de unha maneira clara, como traballábamos en esa, pero en 4 años pasaron moitísimas cousas, sí, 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 sí. Eu non recordo ningún conflicto salientable, sino que a xente estaba por la labor de solucionar problemas. Era un grupo en el que se traballaba para solucionar e fixemos cuestiones moi relevantes de traer profesorado de outras universidades aquí con prestigio para impartir estos cursos, profesorado de aquí. Penso que foi sobre todo ese clima de traballo que eu recordo con cariño e a lo mellor é por o paso de tempo, pero non creo confundirme se digo que había unha buena capacidade de traballo e despois un buen clima de colaboración entre la xente. Estábamos en unha sede, pero tiñamos como lugares tamén en las que teníamos que traballar. Por exemplo, nosotros tiñamos aulas en el edificio de investigación que eran, iba a decir pésimas, pero que tenían unas condiciones de humidade e aí impartíamos cursos. A verdade es que porque tiñamos que dar esos cursos donde podíamos, entonces no teníamos una sede oficial, tiñamos que buscarnos la vida. Eu aprendí precisamente no CUFIE que unha das cuestiones importantes é, se dirixes un centro como este, non tes que ser o director de decir estas cosas se fan así, sino deixar a que a xente crezca, faga, porque sempre te sorprenden, sempre te van a dar mellor capacidade de lo que e te sorprenden en la resposta de la xente, porque a xente temos moi boa xente con moi boas capacidades e esta xente ha aportado moitísimo, simplemente é facer unha memoria da xente que colaborou e traballou ali. Unha das cuestións máis importantes que eu teño que agradecer ao CUFIE é precisamente el apoio de Manolo Peralbo, que confiou en mí para realizar todo este salto cualitativo de dinamización, porque o CUFIE era un organismo que estaba aí esmorecéndose e entón con as súas ideas, as miñas ideas e a colaboración, eu recordo fundamentalmente o traballo, a confianza, e que alguén confíe como ti, eu recordo o papeliño con el que puximos la reunión que puximos en marcha esas 3 unidades. Claro, ese esquema tiñas que encherlo de contido, e entonces aquel papeliño non sei onde estará, pero teño a imaxen perfectamente, que estivemos en el despacho de Manolo Peralbo en la rectoría, ali diseñando todas estas cuestiones, e a partir de aí, ya te he dicho, dicen que moita xente empezou a colaborar e xente con moitísimo empaque calidade de traballo. Juan Carlos Brenlla, que agora é vicedecano, Fernando Amorín, Catherine Tisley, Sonia, que aínda está no CUFIE, son persoas que contribuíron de alguna maneira a crear esa rede de información e de traballo. Nos editamos despois un libro en el que éramos todos estes cursos e tiñamos cursos específicos de formación para o profesorado e había cursos de informática básica, pero despois había de habilidades docente, había cursos de salud docente tamén, había despois, uno de los máis importantes que foi
se dejaron de facer, era para el profesor que empezaba, se necesitaban esos cursos para coñecer a estructura da universidade, do que tiñan que facer, e resultaba moi valioso para ellos. Os cursos que tamén fixemos para porque nos solicitaban, el PAS solicitaba cursos tamén, e fixemos algún curso para ele, para alumnado de necesidades docentes, e hacíamos distintos niveles moi básicos e outros máis complexos, e que resultaban moi ben valorados sempre, porque había a demanda moi grande e os números eran moi limitados, de 12, 15, 20 personas como máximo. Nunca fixemos cursos masificados, e entón aí se daban respostas a las necesidades del profesorado. E eu recordo que moitas veces o profesorado solicitaba esos cursos, dice, se non me toca este ano, a ver se outro ano. Ideas positivas de traballo. Desde a miña perspectiva de profesor de educación, por exemplo, todo ese traballo de atención á diversidade que eu tiña na miña formación como pedagogo, esa sensibilización, ese traballo, ese implicar as cuestiones educativas e sempre intentar mellorar aspectos educativos. Eu penso que a miña visión pedagóxica foi un elemento importante que contribuiu a esa formación. Eu non sou tan especialista en cuestiones técnicas, pero creo que esa visión pedagóxica, esa visión de traballo desde unha perspectiva educativa, sobre todo cuando buscábamos, intentábamos indagar en ese profesorado que facía traballo colaborativo. Podíamos nombrar a muchos, pero quero recordar a muchos profesores que viñeron aquí por o bo trato que tivemos con eles, e despois eles decían que realmente o clima de traballo con o profesorado aquí les resultaba moi interesante, e repetían anos despois. Eu recordo Pera Pujolás, xente que non quería ir a outros sitios porque estaba moi saturado de cursos en outros sitios, aquí viña porque realmente se sentía reconfortado, a gusto, e non era porque le pagáramos moito, sino precisamente por el clima de traballo que creamos entre nós, que con eles, e sobre todo tamén o profesorado. Eu penso que valorou moito tamén os esforzos de formación que fixemos. Entón, esa miña perspectiva pedagóxica, educativa, eu penso que foi un elemento de aportación ao CUFIA. E un elemento tamén moi importante é coñecer a estructura universitaria, E eu penso que a xestión, todo profesorado, eu penso que ten que pasar por situacións de xestións educativa, porque iso permite despois ter unha mirada moito máis comprensiva frente ás dificultades. Por exemplo, organizar calquer congreso, calquera xornada, supone un esfuerzo moi grande, e entón ti tes que comprender que hai moita xente detrás que intentou aportar sempre o mellor. Entón, esa comprensión e os documentos, as cuestións que elaboramos, eu repito tamén o que dixen antes, personal e profesionalmente foi un momento moi positivo para mí. Esa mirada para atrás de 25 anos, quiero felicitar a todas las personas que colaboraron, traballaron conmigo, e todas as persoas que traballaron durante todos estos anos, que fixeron un traballo ímprobo, inmejorable, e eu penso que é unha satisfacción grande poder contribuir a este traballo, porque cando nos empezamos foi un momento de
poñerlo en marcha. Eu, cando estou falando dos principios, e tiñamos moi poucos medios, pero moitísima ilusión, e fuimos dando pasos adiante. Entón, todo eso, hasta llegar a hoxe, é importante o traballo que hai por detrás. E eu penso que outros 25 años serán posibles para traballar.